Pois cando a técnica o permita, sí. Bueno, pois moi bo día e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa e de permitir que antes de comenzar cos contidos habituais pois adique un momento e as miñas primeiras palabras a trasladar as miñas condolencias e as da todo o Grupo Parlamentario Popular a familia e os moitísimos amigos de Xesús Alonso Montero, galego dos bos e xenerosos, exemplo de bonomía, de compromiso con Galicia e coa súa cultura e home dunha coherencia intelectual innegociable. Eu tiven o privilexio de compartir con el conversa en máis dunha ocasión, de discrepar na maioría das ocasións, e créame se lles digo que gardo un maravilloso recordo desas conversas e desas discrepancias. Así que, con todo o noso respeto ao profesor Alonso Montero, que a terra lle sexa leve. E xa entrando no que nos trae a esta cita, imos pechar unha semana de intenso traballo parlamentario na que vimos de celebrar un pleno no que se evidenciou unha vez máis a cara máis radical do independentismo galego, o servilismo máis sumiso do Grupo Socialista e, en definitivamente, un abrallante descoñecemento e falta de compromiso dos grupos da oposición cara aos problemas reais que vive a Galicia real. Ana Pontón formulou a que para ela é a solución a todo, a aniquilar as institucións do Estado no territorio, que a Constitución deixe de operar en Galicia, que o Tribunal Constitucional non teña competencias na nosa comunidade. E eu lle pediría, señora Pontón, pois que deixe de facer política para os seus e que se mire máis e, se pode ser, mellor os temas que trae a este Parlamento. Que non abogue, por exemplo, pola supresión de medidas que nin sequera están en vigor, porque nos parece inaceptable que unha parlamentaria de tan longa experiencia non se estude os temas. Tanto é así que o zasca do presidente Rueda aínda resoa hoxe nestes muros. Chama a atención que a persoa que precisamente clama con tanta vehemencia contra o centralismo sexa a mesma que tira pedras contra o autogoberno de Galicia. Así, para unha vez que a señora Pontón non quere ser a do non, pois resulta que é incapaz de conceder un sí. E por iso abstívose de pedir ao Executivo de Pedro Sánchez a retirada dos recursos de inconstitucionalidade contra o plan de axilización da dependencia e da discapacidade, así como tamén da repotenciación dos parques eólicos e a obriga de fomentar e vender en Galicia parte da electricidade xerada en beneficio directo da cidadanía e da industria galega. Aquí vese canto defende o nacionalismo os intereses das galegas e dos galegos. Con este recurso párase o plan de choque impulsado pola Xunta de Galicia para reducir as listas da Garda na dependencia. E os datos están aí. Só en 2025 resolvéronse máis de 86.000 expedientes, preto de 29.000 persoas incorporáronse ao sistema de dependencia, máis de 57.000 recoñecementos de discapacidade e case 13.000 dependentes viron recoñecida de maneira automática a súa discapacidade, reducindo os tempos da garda en 2 meses. E todo isto nun só ano. Outro recurso bloquease tamén o proceso de modernización e remuda dos parques eólicos, o cal permite o abaratamento do precio da enerxía para empresas e fogares galegos. Decía o pasado martes, e volvo a dicilo hoxe, é incomprensible que se cuestione esta medida da Xunta que o único que pretende é mellorar a vida das galegas e dos galegos. Pero máis incomprensible resulta a postura servil do Grupo Socialista neste asunto. Co seu voto en contra votan sí a recortar os dereitos dos galegos, a boicotear a mellora dos servicios sociais e a bloquear o avance económico de Galicia. Socialistas e nacionalistas quedan retratados como que son antigalegos e inhabilitados, polo tanto, para defender os intereses desta comunidade. Falaba ao principio da falta de compromiso e do afastamento que os grupos da oposición teñen con respecto aos problemas de Galicia, e de feito non é raro escoitarlles pedir que a Xunta faga o que non fai o Goberno e que a Xunta pague o que non paga o Goberno.
É palpable a falta de compromisos do Estado coas infraestructuras de Galicia. Por unha banda, o sistema ferroviario simplemente é un caos, suspensión dos servicios en que se presente ningunha alternativa de mobilidade aos usuarios e, de feito, tivo que ser a Xunta a que paliase o impacto das cancelacións e tamén falta de mantemento da infraestructura. Por outra banda, a Rede Nacional de Estradas demanda actuacións de emerxencia. Hoxe mesmo coñecíamos por un medio de comunicación a dimisión da xefa de conservación de estradas do Ministerio. Non falamos dun problema de semanas, non falamos de meses, estamos a falar de anos de denuncias sobre o mal estado das estradas que agora xa se ven desbordadas por a actual situación climatolóxica. Temos problemas na Nacional 120, na Nacional 550, na A52, o certo que a preocupación xa chegou o malestar, evidentemente, a propia poboación que este mesmo sábado, como coñecen, a veciñanza de Lugo vai protestar contra o mal estado da Estrada Nacional 540. Precisamente, un estudo da Asociación Española de la Carretera alertaba da falta de conservación das estradas e pon o foco na falta de investimento do Ministerio de Óscar Puente. O estudo revela que en Galicia 4.410 kilómetros necesitan de actuación inmediata ou a curto prazo. O 59% da rede de estradas presenta un estado de conservación grave ou moi grave. E que 1.125 millóns de euros en investimento van ser necesarios para reparar e minorar esta situación. E fronte a algúns que non están ni se lle espera, pois hai unha Xunta que planifica e que se preocupa por levar a cabo as tarefas de vixilancia, de conservación e de mantemento diario das estradas galegas. Neste 2026, o Goberno de Rueda destinará 71,6 millóns de euros á conservación e ao mantemento dos 5.500 kilómetros de estradas autonómicas. 3 millóns máis que o ano pasado, 27 deles, por certo, para reforzos de firme e conservación extraordinaria. Gustaríanos que dunha vez a Administración Central asumise a súa responsabilidade e que amosase un compromiso con feitos similar ao que está a amosar o Goberno galego. E por iso non nos cansamos de reclamarlle ao Goberno Central que presente un plan integral de conservación urxente da súa rede viaria con actuacións a curto e a medio prazo e con orzamento específico. E o do orzamento non é unha cuestión menor, pois para que poida presentar ese orzamento debería antes aprobar unhas contas que agardamos dende fai máis de 3 anos. En 2 meses fará un ano que este Grupo Popular presentou unha iniciativa reclamando obras de reparación, de conservación e de mantemento para garantir as seguridades nas autovías e estradas de titularidade estatal aquí, en Galicia. Reclamámola daquela, reclamámolo hoxe e volveremos reclamalo ás veces que sexan necesarias para que o Goberno escoite, pero sobre todo para que o Goberno actúe. Pola miña banda non hai moito máis que engadir. Simplemente poñerme a vosa disposición para calquera tipo de aclaración sobre este ou sobre calquera outro tema. Agardo, pois, co interés de sempre, as vosas sempre atinadas preguntas. Moitas gracias. Home, sinceramente, creo que esta é a fórmula habitual do novo nacionalismo galego, que o que pide é que cos cartos dos galegos asumamos as obrigas que corresponden ao Goberno do Estado. A Xunta colabora sempre naquilo que se lle pide cando a proposta é razoable, pero tamén quero recordarles a todos que o propio conselleiro, pois nunha resposta a unha pregunta que se lle formulou ao Pleno, xa trasladou que non recibe ningunha información do Estado e que, de feito, e creo que isto é algo digno de lamentarse, a información que ten das decisións e medidas escasas que vai tomando o Goberno, pois ten coñecemento delas a través dos medios de comunicación. É moi difícil neses termos chegar a acordos e intentar colaborar con alguén que fai todo o posible para que non exista esa colaboración. Polo tanto, creo que a Xunta está cumprindo
facendo frente ás súas obrigas, e parece razonable que exixamos ao Goberno do Estado que faga exactamente o mesmo. Nin lle pedimos máis, nin lle exiximos menos. E, polo tanto, agardamos que se poña canto antes solución a un tema que creo que xa é dos que máis preocupa o conxunto da poboación, que ten que circular cada día por unhas carreteras que non están en condicións e que cada día acude menos ao tren ante a imprevisibilidade do servicio que vai recibir. Algúnha cuestión máis? Non hai nada? Pois moitísimas gracias e nos vemos nas seguintes citas.